Deportivo a súa segunda derrota consecutiva caeu no Municipal de Butarque diante do Leganés. Tivo balón, pero non conseguiu introducilo no portal de Rubén Falcón. O conxunto madrileño avisou dende o comezo por medio de Carlos Martínez. Non marcou el, pero si o fixo Dionís xa no minuto 11. O ex do Fabril converteuse no auténtico protagonista do choque. Aproveitou o centro de Carmona para bater a Manu Tauas. O porteiro vigués foi por primeira vez titular esta campaña por mor da sanción de Pato. Faltou tamén a cita en Butarque o sancionado Noguerol, despegou o seu xogo vertical o Leganés. Dioni a piques estivo de facelo segundo despois de burlar a defensa galega. Remata coa zurda, resolve Manu Tauas. Poucas noticias do Ourense en ataque no primeiro tempo. Rubén Falcón atalla o esférico despois do disparo dende fora da área de Álex Fernández. O comezo da segunda metade sentenciou o partido Dioni. Recibe un balón en profundidade e atopa descolocada a zaga ourensá. Con esta suma xa 7 dianas no que vai de liga o dianteiro malagueño do Leganés. Os de Luisito tiveron despois 2 ocasións claras. Esta do artilleiro Jona, perdoa nun man a man con Rubén Falcón. E estoutra de Borja Llebra a pase de Iván, estrela o esférico na Madeira. Ningún nin o outro conseguiron variar o resultado. 2-0 final, o Leganés encadea 7 xornadas en perder, o Ourense 3 en gañar. A próxima xornada os de Luisito reciben no Couto o Zamora.